Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Sexan benvidos un venres máis a este Verán, Verán, o derradeiro xa desta tempada, o seu magazín semanal realizado e producido polo canal Rías Baixas. Hoxe despedímonos cun buquiño de nostalgia, pero satisfeitos por todo o traballo feito ao longo de toda esta época. Hoxe temos que darlle as grazas a todos vostedes por estar connosco ao longo destes 2 meses e tamén a todas as canles de carácter local que participan e colaboran con este espazo. Falamos de Localia Vigo, de Televisión de Ferrol, de Televinte Chantada e de Telemiño. E dende aquí, dende o Paseo de Silgar e dende o Concello de Sanxenxo, faremos este derradeiro Verán, Verán, un convidado moi especial. Estará connosco Telmo Martín, pero tamén lembraremos todas as reportaxes, as mellores realizadas ao longo destes 2 meses, tamén as mellores entrevistas e moitos máis contidos. Así que non o dubiden, tomen asento e acompáñenos neste Verán, Verán. E abrimos este Verán, Verán dende Sanxenxo, dándolle as boas tardes a un convidado que nos vai acompañar no derradeiro programa, Telmo Martín, alcalde de Sanxenxo, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, primeiro Termo, estivo connosco no primeiro programa, agora no derradeiro, como marchou este verán, contenos. Xa acaba, o verán é último. Xa acaba, queda pouquiño, Podía seguir un pouco máis, non? Porque eu creo que o Urbano de Sanxenxo pásase moi ben, e que faise nos corto a veces, non? Pero bueno, moi ben, estamos contentos de como surxeu todo, como funcionou todo. Satisfeito turísticamente falando, Sí, bueno, un pouco menos de xente que o ano pasado, non? Pero é normal, eu creo que o ano pasado foi un ano histórico de visitantes en España, non solamente aquí en Sanxenxo, hubo un pouco menos de xente, pero eu creo que tampouco non podemos buscar máis xente no verán, xa, creo que máis ou menos estamos ben, no verán estamos ben, creo. O que hai que buscar o mellor é un pouquiño máis de xente que invirta máis cartos aquí para que haixa máis traballo e os negocios ganen máis cartos, que é do que se trata tamén, non? Falamos de festas, concretamente, alcalde, quería preguntarlle por Santa Rosalía. Contenos como vive esa festa con tanta tradición nun concello como de Sanxenxo. Bueno, pois moi ben, xa é un clásico, non, de toda a nosa zona, é Santa Rosalía, que, bueno, que acabou esta semana, que estamos hora de setembro, e, como sempre, é unha feira da cebola, e a tirada de fogos, que é, digamos, a que pon a cúspide de todas as festas, e moi ben, estamos contentos, non? Nos gustaría ter máis festas ainda agora para seguir un pouco máis, pero, bueno, este fin de semana estamos coas motos a voltas e seguimos un pouco alargando un pouco a temporada. Pois nós neste Verán, Verán continuamos co alcalde de Sanxenxo, pero de momento imos a ver que tal o pasou a nosa compañeira Belén Roca nesa festa de Santa Rosalía. Hola Silvana, encontrámonos aquí en Sanxenxo nas festas de Santa Rosalía, concretamente na Feira da Cebola, así que non os movades e acompañarme. Para ter boas cebolas hai que plantalas ben, abonalas ben, coidalas ben, limpialas, en fin, montalas moi ben, e logo regalas. Queren agua casi todos os días, o sea que é a única forma de que sean grandes, en fin, é a única forma, non hai outro secreto. Que é a figura que máis lle gusta? Bueno, a min a barquita tamén me gusta, pero esa tamén está preciosa. A de Santa Rosalía? Santa Rosalía, para pasear para todo aquí. A mariscadora. Tamén está moi bonita. Esa creo que é a que máis me gusta. Está moi ben Santa Rosalía tamén, pero a barquita está moi ben. Lo que hacen aí é de pura cebolla. Hasta el año pasado tienen un botafumeiro y todo de cebolla. Y la santita que está ahí, que es la Santa Rosalía, también es todo cebolla. Están moi bonitas, teñen unhas ideas maravillosas. Estou moi contenta de que esta festa se celebre
cada ano pois colla máis éxito. Eu son daqui do pueblo e a verdad, para min, pois o respeto que se merece a nosa patrona, darán enhorabuena, sobre todo a esta xente do campo traballadora, pois que sin eles pois non sería posible esta festa e que tuvera o éxito que ten. Gente moi agradable, el ambiente moi estupendo todo. Bonita, como sempre, xa que há moitos anos. Pois a cebola xa ve a cousa máis importante para as comidas, ou polo menos para min, é o que máis uso, pero para todo, Pois que lle temos moita devoción, porque ten unha historia moi bonita, que librou o pueblo da peste. Entonces, pois aquí vívese moito. De feito, antiguamente os mariñeiros deixaban de ir ao mar para poder quedar e cantarlle a novena a Santa Rosalía. E que a queremos con locura, da historia delas, que chegou aí pequeniña na galanzada, unha peste, e despois truxeronla para Sanxenxo, e no camiño da galanzada a Sanxenxo quitouse a peste. ¿Ya conocíais Panorama? Sí. Ha ido a León varias veces y vamos siempre. ¿Y os gusta mucho, no? Mucho, sí. Está muy bien montado todo. Soy yo te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. Sí, hemos venido a ver a los fuegos artificiales, a las fiestas de Sanjenjo y a pasar unos días por aquí. ¿Venís todos los años? Sí, todos los años y 2 veces al año. Silvana, e ata aquí chegaron as festas de Santa Rosalía e nos despedimos cos fogos. Ata a próxima. Pois moitísimas grazas a nosa compañeira Belén por esta reportaxe. Bueno, alcalde, unha festa de Santa Rosalía que se vive por todo alto neste concello, non? Como debe de ser, non pode ser de outra maneira, despois dun gran tambo hai que rematalo con unha boa festa. Bueno, falamos de festas e falamos de festas gastronómicas. Tamén no concello de Sanxenxo hai moita festa gastronómica, teño entendido, non? Moitísima, sí. Cal destacaría vostede? Bueno, eu creo que aínda pon a festa da Ralla, non? En Portonovo é unha festa xa con moitísima tradición, e a Ralla é un produto daqui noso tamén, e creo que seguinda para hai moitísimas festas que facemos durante todo o ano, que fan as asociacións, que yo hai que agradecer tamén, non? Porque traballan desinteresadamente, e bueno, poñen en valor os produtos nosos daqui, non? E, por lo tanto, pois, sois moi contento con todo eso. Eu queria preguntarlle agora ao alcalde de Sanxenxo que lle parece unha festa gastronómica da empanada, que lle parece o produto tan da nosa terra, unha empanada. Bueno, pero que falar de empanada, falar de Galicia, falar de Sanxenxo, non? E, por lo tanto, quen non come un pouco de empanada todos os días, casi, se me atrevo a decir, non, pero durante o ano, pero sobre todo no verano, non? É moi difícil, non solamente nas festas, senón en cualquier lugar de tapeo que non hai xa empanada, por lo tanto, a empanada é un prato moi importante para todos nós. Pois, co seu permiso, alcalde, imos a trasladarnos ata Chantada. Vamos a darlle paso a nosa compañera Lorena Gallardo, de Televinte Chantada, concretamente a esa festa da empanada de San Amaro en Chantada. Preste moita atención, vostede tamén. Moi boas, amigas e amigos do Verán Verán. Dende Tele20 desprazámonos hoxe ao Castro de San Amaro, en Chantada, onde se celebra, como cada ano a final do verán, a festa da empanada, un prato típico de toda Galicia e especialmente desta comarca. Aquí danse cita veciñas e veciños de toda a comarca, dos concellos de Chantada, Taboada e Carballedo, e moitísimos visitantes que non queren perder unha das grandes festas que despiden o mes de agosto na Ribeira Sacra. En Madrid no hay narices a montar esto, te derrites. Es que no tiene nada que ver con la típica fiesta de la capital, porque tú llegas aquí y ves que está aquí todo así, la gente se lo monta bien, se monta su puesto, comen, beben, comparten. Y es un buen rollo que es que mola un montón, o sea, la gente aquí es súper abierta, o sea,
Llegas y es que enseguida ya te están ofreciendo de todo, te sientes como en casa. La estamos pasando chingón, ya llevamos aquí desde prácticamente las 12 del mediodía, seguimos chupando, la fiesta está increíble y aquí seguiremos hasta que esta madre termine. E cal é o plan a partir de agora? Xa que comestes, estades en modo siesta, sobremesa? Sobremesa, tranquilotes e tomándolle algo. Xa o quinto día das festas, joder. Eso, perdonade, pero por lo demás todo bastante ben. Parecese vos isto a mí, non? Bueno, estás de cumpleanos. Sí, efectivamente. 21, xa se van notando os achaques da idade, pero bueno, hai que ir aguantando e sufrindo. 21. Vamos a seguir. Bueno, de que vai o día de hoxe? Que fai a xente aquí? Que eu non teño nin idea. Comer, bailar, beber e, sobre todo, disfrutar da compañía dos amigos. O mellor da vida, resúmese aquí. Exacto. Vas a seguir disfrutando. Muy Gracias. Pero que ben o pasamos. De maravilla. Hai que levantarse a bailar un pouco. Pero é que se me levanto non dou palmas, entonces... Bueno, de onde ven vostede? Eu de Madrid. De Madrid? Sí. Directamente para a festa da empanada. Directamente aterrizando aquí. Que maravilla. Muy bonito. E traes as gafas para non perder nada. Exacto, pois se chovía e facía sol, veñense cristales. Pois moitísimas grazas a nosa compañeira Lorena, que viva a festa da empanada e que viva México. Bueno, alcalde, agora imos a falar un poquinho, deixamos a gastronomía para falar de política. Como viviu ese inicio do curso político dende a provincia de Pontevedra, con Pablo Casado aquí? Curso político a nivel nacional, non? Porque curso político a nivel do Parlamento de España, non? Non, moi ben, estuvemos ali o sábado pasado, pois, con el, bueno, son novos tempos para o PP, e son novos tempos tamén para España, creo, non está un pouco todo moi convulso na política española, pero esperemos que con esta novo cambio que se fixo no Partido Popular despois dunhas eleccións, pois eliximos a Pablo Casado, esperemos que pronto poida ser presidente do Goberno de España porque creo que vai ser moi necesario. Un inicio do curso político que pregunto, alcalde, ven pisando forte con esas eleccións municipais e locais que temos aí a volta da esquina? Sí, son o 9 de xuño do ano que ven, o sea, se falta nada, 9 meses prácticamente, e o que hai é que, bueno, pues está traballando como estuvemos hasta ahora, é verdad que eu levo un ano e algo ahora a frente de alcaldía, que danos estes meses, e esperemos, pois eso, pois que os veciños sepan valorar se se fai ben o traballo, ao final de senón, pois castigo, como debe de ser na democracia. Traballo intenso, polo tanto, nos 22 meses. Traballo intenso, sí, cando tú que intentas, eu además que son unha persona hiperactiva, que queres facer as cousas todas, que te comprometes, claro, resumir eso en 2 anos solo, pois é moi complicado, non? O sea, unha asignatura son 4 anos e é moi corta de por sí, e os proxectos que temos en Sanxenxo son proxectos moi importantes que levan moito tempo, pero, bueno, están encamiñados e creo que se vai a conseguir, non? Eu creo que eso para o pueblo, depois o pueblo decide libremente como lle apetece, xa está. Bueno, ao longo deste último verán voltaremos a falar un poquinho destas eleccións, pero agora, alcalde, o que imos é a facer un resumo de todos os políticos que pasaron por este verán. Entre eles está vostede, pero temos algún máis, así que presta atención porque imos a ver ese resumo dos políticos que fixeron unha parada neste 2018 neste verán.
neste 2018, neste verán, dende Sanxenxo, dende este Porto Deportivo nesta ocasión, o noso tempo de entrevistas. E facémolo cun namorado desta terra e cun home que coñece moito este concello, don Telmo Martín, alcalde de Sanxenxo. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, benvido a este verán, e sen dúbida podemos decir, alcalde, que o verán é a época forte, é unha época importantísima para o seu concello, non é así? Sí, afortunadamente, os meses de xullo, que nos encontramos agora de agosto, pois pa aquí poucas cosas hai que facer máis que manter o pobo limpo, a policía que funcione ben, que o estamos conseguindo, e pouco máis porque prácticamente temos unha ocupación do 100%, non? Nos meses de xuño e de setembro estamos por cima do 60%, hai que traballar un pouco, pero verdadeiramente o importante non é verán, senón que son eses 8 meses polos que eu estou obsesionado e que algo hai que facer para potencialos. A Gonzalo Caballero, o secretario xeral do PSDG-PSOE. Gonzalo Caballero, moi boa tarde. Hola, boas tardes. Bueno, moitísimas gracias por estar connosco. Que lle parece este entorno aquí nas Rías Baixas, no Concello de Sanxenxo? Moito sol, pero a verdade é unha boa cuestión para as Rías Baixas e para Sanxenxo, para que todo o mundo poida saber que se ven aquí a Sanxenxo hai moito sol e unhas vistas espectaculares, ademais de moitas outras cousas. Bueno, pois seguimos nesta entrevista e comezamos a entrevista falando un pouquiño de política. Eu quería preguntarlle, Caballero, pola situación do PSOE. Hai uns meses que vivíamos, pois estábamos as aguas, por así decirlo, un pouquiño revoltas. Que situación se atopa o Partido Socialista de Galicia na actualidade? Está o río máis calmo, as augas máis calmas? Como resumir? O Partido Socialista está como a mar, como un plato. Como un plato? Como un plato, tranquilo. Concelleiro de Turismo deste Concello de Sanxenxo, Suso Sueiro. Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, benvido a este verán. En primeiro termo, Suso, como se leva isto de levar unha das áreas máis importantes para Sanxenxo como é o turismo? Como levamos? Pois con moitísima responsabilidade, co peso da responsabilidade, porque estamos falando da terceira cidade de Galicia en número de habitantes no verano, con todo o que eso conleva. De todas formas, aínda así, con moitísima ilusión, por suposto, e facendo todo o posible para mellorar datos e para poñer a Sanxenxo e que con Sanxenxo siga donde se merece. Tendo en cuenta que estamos sentando as bases tamén, bueno, pues Sanxenxo ten varias organismos autónomos, Sociedade Turismo de Sanxenxo, Sociedade Limitada, entonces estamos sentando as bases para que el Turismo de Sanxenxo, Sociedade Limitada, sea o ente que xa definitivamente leve, gestione, traballe polo turismo, pola promoción, e eso, bueno, pues levamos xa 2 aniños e medio traballando para que logo ben xa definitivamente con presupuesto propio se poida traballar dunha forma máis cómoda e máis eficiente, destacando independientemente de eso, que o equipo que temos é un equipo moi bo, ademais temos a colaboración, por suposto, dos empresarios a través do Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo. Damoslle as boas tardes a Gonzalo Pita, tenente de alcalde no Concello de Sanxenxo e delegado de Turismo da comarca do Salnés. Don Gonzalo Pita, moi boa tarde. Que tal? Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. En primeiro termo, para entrar un pouquiño a materia, para que todos os nosos telespectadores pois tamén se informen un pouquiño máis, e entendan o porqué, en que consiste ese turismo, non? Cal é o obxectivo que persegue o turismo con esa marca do Salnés? Bueno, a comarca do Salnés, como todo o mundo sabe, pois formamos 9 concellos, formamos a comarca máis turística de Galicia e, polo tanto, temos que ter moi claro hacia onde ir, non? Polo tanto, o que fixo a comarca desde xa os últimos anos, pois é ter un plan estratégico para que nos digan por onde temos que ir e temos unhas liñas moi claras e marcadas hacia onde debe de ir a nosas accións turísticas, non? En un principio, en primeiro lugar, pois as novas tecnoloxías, clave. Fai 10 anos, 8 anos, nadie tiña internet nos móviles e agora absolutamente o facemos todo co móvil, non? Polo tanto, temos a través de varias subvencións un traballo moi importante a través das novas tecnoloxías. Por outro lado, tamén estamos moi centrados nos mercados internacionales, somos a única comarca, a única administración de Galicia que temos un convenio de colaboración coa Axencia Galega de Turismo na que nos permite facer accións de promoción internacional. Por outro lado, temos moi claro que a profesionalización do sector é vital para que nos poidamos diferenciar de outros destinos, non? Falamos de política cun político, concretamente, co voceiro e líder de Marea Galicia. Luis Villares, moi boa tarde. Que tal? Boas tardes. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco e a pregunta primeira é obvia, como está marchando o verán? Contanos. O verán delicioso. A verdade é que un gusto poder volver a aproveitar así a tarde en Sanxenxo con todos vos moi ben. As vacacións casi esquecidas, pero bueno, moi ben. Bueno, e xa que estamos falando do verán, das mareas, contanos un poquinho como está o ambiente en Marea. Temos mareas vivas, marea alta, marea baixa, marea tranquila, como está o ambiente?
Pois o ambiente está de mareas vivas. Estamos a piques de enfrentar un ano electoral intenso, porque son as eleccións municipais. Unha parte moi importante da nosa historia como espacio político ven das mareas municipalistas, non? E, polo tanto, é un momento de ilusión, un momento de esperanza, de presumir do xa feito, de lanzar ideas novas para o curso que ven. Polo tanto, mareas vivas completamente. Pois moitísimas grazas a todos os políticos que pasaron por este verán, entre os que se atopa o alcalde de Sanxenxo. E agora, alcalde, imos a tomar uns minutos de descanso, pero antes imos a presentar o noso artista da semana. Se falamos así un pouquiño de música, contenos, que grupo destacaría vostede? Que grupo lle gusta vostede? Oye, pois eu grupo últimamente gusta moito máis a música galega, e sobre todo porque destacaría, e porque apostamos en Sanxenxo, por Milladoiro. Eu creo que xa vai sendo hora de que o noso o disfrutemos tamén. A min relájame moito escoitar un grupo como Milladoiro. Bueno, pois aí quedamos con ese grupo. De momento non tivemos a oportunidade de telo neste verán, xa teremos outras edicións para telo e para que sexa o noso artista da semana. Nesta ocasión quedamos con Manuele de Felisa. Con eles estivo o noso compañeiro Jacobo Conde, queda coa súa música, co seu directo, e axiña estamos de volta con este verán, derradeiro desta tempada, co alcalde de Sanxenxo dende o seu concello. Queden connosco. Que tal, Silvana? Pois aquí estamos no set musical do verán, unha semana máis, e desta volta acompáñanos un veciño de Cuntis. El é un músico galego que fai todas as súas letras tamén no noso idioma. Manuele de Felisa, que tal? Moi boas. Moi boas tardes, que tal? Benvido ao verán. Moitas grazas por invitarme, outro ano máis. E hoxe presentando aquí un disco que sacaches este ano, no mes de marzo, e que teño aquí na man, A Estrada da Vida, non é? Así é, un libro disco cheo de poesía de un grande escritor como é Xosé Luna, o meu sétimo disco e o sétimo traballo dedicado á poesía e á música galega, e, bueno, pois aquí estou para ensinar un anaquiño del. Que é o que mostras ao público neste disco, Pois Manuele? Mira, é un disco moi luminoso, moi rítmico, un disco que ten pois, un optimismo xeralizado, a diferencia de outros libros que teño feito pois dedicados a outros poetas, como o caso de Xosé Neira Vilas, ou Rosalía Morlán, ou no caso do meu veciño Roberto Blanco Torres. É un libro disco pop, quixemos darlle un aire un poquinho máis atrevido, máis veraniego, creo que vai e con poesía tamén polo medio, non é? Tamén é. Poesía de Xosé Luna, do escritor Xosé Luna. Que tamén é veciño da Estrada, non é? É da Estrada, así é. Por iso aí xogamos co doble significado da Estrada, a Estrada da vida, o camiño da vida, e a Estrada do pobo, non? Do que son o veciño e do que ele é, pois, veciño tamén. Bueno, antes de escoitalo, imos a facer tamén unha reseña de que Manuele tamén é compoñente da Roda, non é así? Tamén estamos este verán xirando coa Roda e con este traballo simultaneamente. Hai que facer de todo na vida do músico. Pois entón imos a disfrutar agora neste escenario do verán da música de Manuele de Felisa. Nos teus beizos, o vaso sempre cheo. Un día de moita chuvia, os meus beizos nos teus beizos. E retomar o mar sempre, o mar noso de todos os días. E voltar ao principio, batendo con forza no malecón da miña alma. Unha luzada de sol entre as follas dun limoeiro que dá laranxas, sementar con agarimo palabras no xardín, recoller devagariño unha cestada de versos nas polas máis altas das árbores. E mirar, sempre mirar os ollos da xente, e camiñar e pasear, e percorrer, correr por todos os recunchos da estrada
feita da vida e calar, ficar mudos. Escoitar o eco do silencio e picar 2018. Vicos, a lo menos. Nos teus beizos, o vaso sempre cheo. Un día de moita chuvia, os meus beizos nos teus beizos.